Os motores volverán ruxir o sábado 18 de abril en Ribeira, onde se celebrará a 8ª quedada da Peña ao Reventapistóns. A Praza de España servirá de base para este encontro, que inclúe música, gastronomía, exhibicións e unha ruta mototurística por todas as parroquias. Pola tarde, con respecto ao que son as actividades xa propiamente moteiras, pois teremos os xogos moteros de sempre, temos aí unha sorpresa tamén que pensamos que vai gustar moito. Temos a ruta mototurística tamén ás 5:15, unha rutiña por aquí polos lugares máis emblemáticos así da zona, é unha rutiña fácil, eso, 3/4 de hora, e despois volvemos para a plaza, pois eso, cos xogos moteros, todos con premios para os ganadores, moitos sorteos. Teremos varios espectáculos, por exemplo, un que gusta moito, que é o queima rodas en plataformas preparadas para iso xa, seguras, dado que está terminantemente prohibido queimar roda na plaza. Entonces, todo aquel que queira disfrutar e queimar a roda, ruido, o que sea, teremos as plataformas disponibles sin problema ningún. Este evento constitúe un pequeno aperitivo do que será a gran concentración prevista en setembro en Ribeira, que reúne cada ano a centos de afeccionados ao mundo do motor. O Concello de Ribeira colabora coas súas iniciativas, que ademais de poñer en valor esta disciplina deportiva, atrae ata o municipio a numerosos visitantes como un reclamo máis da súa programación turística. É un clube que é do mundo do motor, vinculado ao deporte, o motor e deporte van da man, e tamén eles que cando fan as súas concentracións, cando fan estas quedadas, pois sempre teñen algunha actividade lúdico-deportiva, que traen grandes espectáculos, fan probas para todos os asistentes, e un ano máis, pois xa van polo 8º, consolidan que son un clube referente xa non só en Ribeira, sino no Barbanza, e tamén a nivel autonómico, e xa estendéndose a nivel nacional.